O Argiz acolleu o enfrontamento entre dous equipos con problemas clasificatorios, situación que se agrava para o Verín rematado o choque diante do equipo das Somozas. Foi un partido de escaso fútbol, moi táctico, trabado e con imprecisións. David, aos 8 minutos, desperdiciou unha primeira oportunidade para dar vantaxe aos seus, pero tamén o clube coruñés, que chegaba a Verín con baixas salientables, puido adiantarse no marcador nun testarazo desaproveitado por Coedo completamente só. David, por dúas veces máis, tivo nas súas botas a opción de adiantar no marcador o Verín a esta primeira metade, pero a falla de puntería ou nulo acerto diante da meta rival está a pasar factura ao equipo de Tonino. Unha xogada para a polémica, cumprida a media hora na que se pediu penalti por unha caída de David. Pouco máis salientable neste primeiro tempo. Na segunda fase, aos 6 minutos, foi Coedo o que non aproveitou para marcar estando só. 4 minutos despois chegaría o único gol do partido. Unha pelota perdida no medio campo polo Verín deu orixe a unha contra que Xosé Luís, gañando as costas a acción da defensa, aproveitou para meter a meta de Piollo. O gol descentrou por completo o Verín, que durante algúns minutos estivo a mercede do rival. De feito, Edi dispuxo de dúas opcións máis para marcar. Só unha última opción de Litos a 5 minutos para o fin puido darlle ao Verín o empate. A victoria é un balón de oxíxeno para as Somozas e afunde aínda máis o equipo de Tonino, que sigue como cabeiro da terceira división.